As listas de espera no Hospital da Barbanza levan a veciñanza a dar un paso máis nas súas protestas. Realizarase un peche no centro hospitalario para que a Consellería responda ás súas peticións e se reúna co colectivo. A situación da sanidade pública en Galicia está a despertar os veciños e as veciñas da comarca. Son habituais as concentracións ante os centros de saúde de Aguiño, Ribeira e Pobra, e onte comezaron en Rianxo. A sociedade reclama unha atención primaria de calidade, coa cobertura ao 100% das prazas vacantes, e estanse a obter resultados. Agora ponse o foco no Hospital da Barbanza, onde as listas de espera cada vez son maiores nalgunhas especialidades. O feito de como estuvo a atención primaria na nosa comarca fixo que esquecéramos un pouco a situación das listas da garda. Levamos desde o 2024 con unha campaña co tema dicindo que as revisións tamén son lista de espera, porque o problema é que pola normativa, por a lei que hai actualmente, só é obrigatorio publicar as listas de espera de primeiras consultas, co cual moitas veces os xestores xestionan só tendo en conta as primeiras consultas e non as segundas, porque esas non as ten que publicar, non? Iso fai que na nosa comarca, no noso hospital comarcal, haxa retrasos de 18 meses para unha segunda consulta de traumatoloxía. Aínda que non é a única área na que se están a rexistrar grandes esperas. Como endocrinoloxía ou oftalmoloxía, a veces retrasos ou xinecoloxía, retrasos de máis de 6 meses. Especial atención a un tema sensible que é a psiquiatría, onde hai retrasos para o psiquiatra de un ano sobre a recomendación de ser visto. O psiquiatra recoméndate verte en 6 meses e te ve en un ano e medio, recoméndate verche en 3 meses e te ve en 15 meses. Non? En psicoloxía tamén a recomendación se retrasa a 6 meses sobre a recomendación da psicóloga. Recorda que en febreiro de 2024 entregáronse máis de 3.000 sinaturas na Consellería de Sanidade para exixir a publicación das listas de espera das segundas consultas, petición que caeu en saco roto. Solicitamos tamén en ese momento unha reunión co que era o xerente da área sanitaria e do distrito de Barbanza para falar das listas de espera. Volvimos a facer unha concentración posterior porque non nos contestaban para recordarlle que tiñamos esa solicitude. No verán de 2025, como cambiaron os xerentes, volvimos a presentar outro escrito solicitando outra vez esa reunión, concentrándonos outra vez diante do hospital, reclamando esa reunión que nunca nos chamaron para esa reunión. Ante este escenario, a veciñanza e a plataforma decidiron dar un paso máis. A nosa idea é, non sabemos cando, pero ainda non temos data, pero facer un peche no hospital hasta que nos reciban, non?